parabenizar tamén a GAL, a Mesa, a Fundación Vía Galego por esta campaña, por irdes as raíces, por buscar o enxebre, por irdes as raíces, compre buscar o galego enxebre e compre sobre todo recuperar o uso normal da nosa lingua no noso país. Así que parabéns, ese é o camiño. Quero vos tamén dar os parabéns por escollerdes este espazo para facer o acto, porque os espazos non son inocuos. Eu máis Eduardo cadramos en Braga para celebrar unha semana de converxencias, a cuarta edición, de converxencias Galicia-Portugal, unhas converxencias nas que o canto de aquí que organiza estes eventos escollen a figura de Xosé Afonso pola banda portuguesa e Rosalía Castro pola banda galega. Braga tampouco é un lugar inocuo neste sentido, xa se falou aquí desta cidade varias veces mitrada. De Braga está a un tiro de pedra Dume. Moi pouca xente coñece Dume, está ali onde estaba San Martín, a un tiro de pedra, un lugar realmente emblemático, maravilloso, que nos recorda a este no que estamos tamén, a Iria, porque son coegos, son do mesmo tempo, teñen a mesma importancia histórico, cultural e política, podemos relacionar. Estamos, polo tanto, nese territorio das converxencias, estamos aquí mesmo, onde estamos nestas leiras, é parroquia de Santa María de Iria. Isto non é Padrón. Aquí celébrase a Santa María o 15 de agosto, nesta casa, ou nestas casas, até a ponte, o lugar que se chama a ponte, que está á beira do río, que é onde estaba o vello porto de Iria. E acolá, na Matanza e Iria, o xardín botánico, e aquí hai concelleiros de Padrón que non van deixar mentir, o xardín botánico está en Iria, e Padrón é a parte, bueno, do interior da vila, tal, aí celebrase o Santiago, que é o patrón da parroquia. Por lo tanto, estamos en Iria, estamos calcando un territorio que nos leva a estas raíces, que nos leva a estas feiras que temos que recuperar, porque queremos recuperar o galego enxebre. Teño que darvos tamén os parabéns por escollerdes un día próximo á celebración do día de Rosalía de Castro. Eu creo que compre celebrar o día de Rosalía de Castro porque con ela naceu, hai 181 anos agora, pois con ela naceu tamén para Galicia unha esperanza, unha ilusión, naceu un soño, a esperanza, a ilusión e o soño da dignidade para a nosa terra, unha esperanza e un soño e unha ilusión de que Galicia sexa, como ela decía, libre, independente, igual. Esas son as grandes ideas coas que creo que traballou Rosalía Castro. Creo que debemos celebrar, polo tanto, que con ela naceu esta esperanza para o noso país e para a nosa lingua. E con ela, ademais, celebramos algo que para min, como presidente da Fundación, creo que me interesa especialmente, e é que celebramos a unión. Rosalía únenos a todos neste mesmo proxecto de dignidade para a nosa lingua, para a nosa cultura, e de liberdade para o ser humano, para a muller e para a Galicia. E únenos a todos, aos de arriba, cos de abaixo, os de dentro, cos de fora, e, polo tanto, penso que temos que celebrar o que nos une. E xa sen máis, ainda que Pilar xa me pisou un pouco, pero vou recitar, bueno, só o final do poema. Este poema, que xa ela o explicou moi ben, no que Rosalía se mostra moi versátil, que era unha poeta extraordinaria, non moi católica, tamén Victorino, tampouco Rosalía era moi católica, por libre, tampouco no lingüístico se considerou, ti sabes facer moi ben, Pilar, pero no lingüístico non foi Rosalía moi católica. É un poema extraordinario,
É aparentemente tamén inocuo, pero un poema extraordinario porque Rosalía denuncia aí dúas desgrazas e dúas tragedias. Unha, a do mozo que ten que facer varios anos de servir al rei, de servizo militar, neste caso xa en ultramar, nas colonias españolas, e outra traxedia, peor, xa non tanto do rapaz, senón da moza a quen se dirixe, que é o analfabetismo. Así que, Rosiña, dame un consolo para este dolor que eu sinto. Ai, que os recordos me matan, ai, que acabarán comigo. Dis, inda me queres moito, mándamo decir pretiño, dime se jarda lo pano que che din por San Benito, que o merquei na quinta feira por 12 cartos e pico. Dime tamén se deprendes pola cartilla de Cristus a ler como me ofreceches para ler os meus escritos, que sabendo algunhas letras dempois irás traducindo. Eu xe lle perdín o medo a escribiduras e libros, pois fago uns palotes netos de que eu mesmo me admiro, tan grandes como a fungueiros e máis gordos si non minto. Adiós, expresións che mando polo burro de Camilo, que non sei cal che dirá estas cousas que che explico, mas sabe, miña Rosiña, Rosiña de doce olido, que se ti xa ler souperas os palotes que eu che escribo, escribirache unha carta nas alas dun paxariño. Moitísimas grazas, e feliz día, e avante a campaña.